Hola, Mercedes Peón, boas Hola, noites. que tal? Ben, como sempre, estupendo. Estupendamente. Que tal, amigos? Moi boas noites. Moi agradecido por acercarse aquí ao lugar. Igualmente. Gracias a vostedes. Bueno, Mercedes, de onde veñen os nosos Pois amigos? veñen do Dinos. Rosal. Do Rosal, Casa Lina saúdos. Raya, en Pontevedra. Saúdos. E vouche preguntar unha cousa. Dime. Ti sabes o que é unha murga? Ai, e unha charanga? Bueno, unha murga é unha, pode ser un xénero, un ai. ritmo musical, un conxunto de xentes que fan un tipo de música algareira. Ai, eso sí. Pode entrar máis ou menos por aí? Sí, sí, sí. Bah, voume Pero mira, acercando. que curioso, porque as charangas de antigamente eran como a mitade dunha banda, non? Que me explicaron eles. As charangas. 15 a 18 persoas, que era como unha banda a mitade. Entón, esos foron, a principios de século, chegaron a Galicia a estes aires. Entón, os gaiteiros, que eles son grandes gaiteiros, que naceron gaiteiros, dende a cuna, dende o berce, digo eu, estaban os cuartetos normais. Despois pasaron, como viñemos noutra... Bueno, os gaiteiros solistas, logo os cuartetos con voces unísonas, logo os gaiteiros con segundas voces, que é o que nos van a mostrar hoxe aquí eles, en principio. Pero despois, como viñeran as charangas, que son estas medias bandas, como competían os gaiteiros? Entón empezaron a adquirir os metais, por exemplo, o que son o saxo, clarinete, gaita, bombo, platillos, quédame algo, requinto, o requinto que é moi importante, e iso é unha charanga, que é o que nos veñen a musar eles aquí. Bueno, toda unha lección magistral a que nos acaba de dar teóricamente Mercedes Peón. É a lección, ahora práctica, que nos van dar os veciños que veñen dende o Rosal. Hai que dicir que estes homes, querémolos homenaxear dende aquí, dende o lugar, como boamente podamos, porque esta xente aprendeulle a moitos nenos pequeniños o solfeo, son totalmente autodidactas e foron profesores tanto de gaita como de solfeo e crearon, que foi usted, me parece, quen creou a primeira banda que houbo no Rosal. Señor José, engánome ou non. E eses rapaces agora son todos estudosos, acabaron as carreiras dos seus instrumentos e todo gracias a eles. E eles agora veñen a participar para mostrarnos unha murga antiga ca xente nova e eles dous. Perfecto. Bueno, pois, dime, Ai, Mercedes, que si te estou pisando seguido, vai, por Deus. Non me pisas nada. No, pero é que quería darlle un saúdo a nai deles, que se chama Rosa. Eles son Flores de apelido e a nai ten 97 anos e lle queremos dar un saúdo moi grande dende aquí. Estará véndonos agora mesmo a súa nai? Que menudos fillos ten, Como se chama? Que menudos fillos ten. Rosa. Rosa Flores. No, É do Rosal. Rosa. Moi ben, Rosa Costas. Pois un bico moi forte dos seus fillos e, por suposto, dos seus amigos. De verdade que sí. Gracias por enviarnos ata aquí aos seus fillos. Señoras e señores, son tanto eles como Mercedes e todos os que acompañan auténticos catedráticos do ensebrismo. E a volta da publicidade van a demostrar. Mercedes a todas as noites. E aí están eles para demostrarlo esta noite. Vimos agora mesmo. Agora mesmo. Galicia nosa terriña!